comparecencias nunca sabes por dónde van a salir, entonces, ainda que traigas preparado, después cambian o tercio. Yo, después de este relato estilo 1984 de George Orwell, vaime dar hasta medo o vergonza decir que para Galicia no futuro é importante facer queixos e yogures, porque, claro, o señor conselleiro fixo un discurso que o mismo valía para Galicia, que para Polonia, que para Estados Unidos, que para Suiza. Fixo unha fábula que valía para calquer país. Unha fábula para papanatas, non? Para papanatas, eso de que el futuro tiene que ser moi moderno, moi... Pero deste país vostede non falou, non? O sea, non sei cale o modelo para este país. Se é Silicon Valley, vostedes expulsaron a todos os xóvenes con talento nestes últimos anos deste país. Se é un proxecto para un país que se chama Galicia, que ten, como di, a esencia da competitividade que vostede mismo fixo, uns factores territoriais de competitividade que hai que aproveitar, se temos que aproveitar as nosas condicións para xenerar industria, eso é outra cousa. O que vostede veu aquí a falar é de xeneralidades alleas completamente á nosa realidade, señor conselleiro. Vostede non ten que vir aquí a falarnos de que si tal empresa en Ordes funciona moi ben ou si tal empresa en Porriño funciona moi ben. Eso non é o seu cometido. Nin é o seu mérito que haxa xente que teña talento tampouco. Vostede, o seu cometido é crear o que vostede definiu como ecosistema para que esas persoas con talento poidan desenvolver a súa actividade económica. E ese ecosistema é financiamento, precio da enerxía, infraestructuras, etc. Todo o que vostedes están facendo mal. Pero iso é o seu cometido. O resto xa se apañan eles con tal de que vostedes non estorben demasiado, non? E despois, cero autocrítica, veo aquí a facer un diagnóstico totalmente terxiversado da realidade, porque é evidente que vostede non pode falar da realidade e do balance de goberno, porque vostedes non chegaron onte, chegaron no 2009. E este é o balance nunha tabliña do seu goberno. Ocupados, según a EPA, cando vostedes chegaron 1.170.300 persoas, 2014, finais de 2014, 982.000 persoas. Vostedes destruíron 187.000 empregos dende que chegaron. Vostedes destruíron máis do 20% do emprego industrial dende que chegaron. Vostedes aumentaron os fogares con dificultades para chegar a fin de mes nun 17% dende que chegaron, etcétera, etcétera. Está aquí. Todos os indicadores, o índice de producción industrial, vostedes lideraron a caída no ano 2014 e no 2015, seguimos igual. Por tanto, esta é a realidade, unha realidade da que vostede non falou. Tampouco falou da situación de como estaban sectores estratégicos como eólico cando chegaron e como están agora. E como están un ano despois de que vostede aprobara unha lei, disque para reactivar o sector eólico. Tampouco falou da situación do naval, con niveis de emprego do ano 2005, señor conselleiro, sin contratos para o futuro. Vostedes, como decía antes, chegaron ao goberno en marzo de 2009, nesta última etapa. Levamos 6 anos de goberno Feijó, o solvente, e non nos imos a xulgar por promesas que partan de cero, sobre todo ca credibilidade que vostedes teñen. Mire, 1 de setembro de 2011, o presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, avanzou este mediodía na roda de prensa do Consello a aprobación do primeiro proxecto de lei reguladora da política industrial de Galicia. Un proxecto de lei, dixo, pioneiro que impulsa un modelo estratégico baseado na innovación, na internacionalización, na competitividade e a economía. É a primeira vez que un goberno galego aproba un anteproxecto de lei para concretar a estrategia da nova política industrial nun novo escenario económico como que estamos a vivir. Por primeira vez, un goberno vai planificar e impulsar unha nova política industrial para a próxima década. É un proxecto de lei que facilitará a implantación de proxectos industriais estratégicos. Donde están, señor conselleiro, os proxectos industriais estratégicos? Seguindo un procedimento específico. Que credibilidade van a ter vostedes despois do que fixeron ca lei de industria deste país? Logo de impulsar reformas con plans estratégicos específicos, o plan estratégico lácteo, onde está o plan estratégico lácteo que prometeu o señor Feijó, señor conselleiro? Ou é que aquí non producimos a metade do leite do Estado? E entón, aquí vostede, cando ven a falar de industria, non ten que falar das seivas da industria láctea neste país. Unha nova lei de pesca, un plan agro, un plan para automóvil, un plan para o naval, un plan enerxético.
con grandes resultados, plan enerxético, 2011. Que credibilidade van a ter vostedes cando repiten unha outra vez promesas como se acabaran de chegar hoxe ao goberno? Feijóo afirmou, o que toca agora, e ademais de manter todo isto, facer un novo escenario da política industrial galega nun novo escenario de crecemento económico, valga a redundancia, a del, non a miña, e de modelo económico distinto ao que tiñamos a toda agora. Innovación, internacionalización e competitividade. Deste xeito, o presidente da Xunta reiterou que as claves da nova política industrial serán tres. Innovación. E para iso xa aprobamos o plan de investigación, innovación e crecemento 2011-2015. Internacionalización. E mellora da competitividade para basear as infraestructuras físicas e tecnolóxicas e priorizadas en función da planificación industrial da comunidade. Donde está o plan director de industria, o plan industrial que tiñan vostedes prometido facer en seis meses? Donde estuvo? Agora é unha axenda de competitividade, non é un plan industrial. Seis meses poñían a lei que tiñan vostedes para facer ese plan que planificase a industria dos seguintes anos. Ao longo da súa intervención, Feijóo referiuse tamén aos catro aspectos máis destacados desta norma: a visión estratégica da política industrial, o fomento da cooperación empresarial, a participación, a concertación, etc. No tocante ao primeiro aspecto, suñou que a política industrial de Galicia se incardina no Plan Estratégico de Economía 2010-2014, Horizonte 2020. Xa nos perdemos con tantos plans. E, polo tanto, a lei prevé a aprobación dun plan director da industria de Galicia. Plan Estratégico 2014-2020. Teño por aquí os resultados e as previsións dese plan estratégico, a ver se o atopo por aquí, porque, mire, entre outras cousas, falaba de que unhos objetivos que se marcaba ese plan estratégico. Bueno, agora non o estou atopando, pero xa mo sei de memoria. Naquel momento, no ano 2010, Galicia tiña, investía o 1% do PIB en I+D. O objetivo era aumentalo ata 1,5 no 2014. A finais do 2014, lonxe de chegar ao 1,5%, vostedes baixárono ao 0,87%. E iso que o PIB neses anos baixou, e era ben fácil, era máis fácil mantelo. Xo atopei. O PIB per cápita de Galicia con respecto á Unión Europea dos 27 era do 90%. A previsión era aumentado ao 95%. No 2014 baixou ao 87%. A poboación empregada de entre 20 e 64 anos no 2010 era 63. O objetivo era aumentado ao 65. No 2014, 58,18. A credibilidade para que nós nos creamos agora que vostedes van a ser capaces de crear de aquí ao 2020... 50.000 postos de traballo na industria. Vamos, ademais, decía o señor Feijóo, a explicitar facilidades para a implantación de empresas, facilidades para a implantación e consolidación de novos proxectos industriais estratégicos específicos de relevancia en Galicia. Onde están eses proxectos industriais estratégicos? A nosa misión, acababa, é a xeración dunha industria moderna, creativa e competitiva, creadora de emprego, de calidade e de coñecemento. Non lle sona esta cantinela, é algo parecido que vostede veu aquí a decir, igual que viñeron a decir que a RIS 3, etc. Unha chea de xeralidades. Vostede ten que vir aquí como conselleiro de industria e falar do naval. Falar do que fallou no naval para cando prometeron 1.400 empregos e hoxe non chegan a 300. Cando falaron dos contratos de PEMES e ahora non hai tales contratos. Cando dixeron que a operación de barreras era un éxito e ahora se ve que o único que viñeron era pola tecnoloxía e a non desenvolver os contratos. De Navantia tiña que falar. Cando vostede ven aquí, tiña que falar en que fallaron no eólico para que cando vostedes chegaron neste país era líder en producción eólica e hoxe en día este totalmente paralizado. E senón, ven aquí e diga cantos megavatios de eólicos se instalaron en 2014 en Galicia. Cantos megavatios se instalaron? Cantos megavatios se instalaron do concurso eólico e máis despois desa modificación da lei, señor conselleiro? Vostede tiña aquí, vir aquí e decir que o que pasou en alimentos lácteos. Vaya rematando. Esa promesa de Grupo Lácteo Galego para a transformación do leite. Que pasou? Darlle os cartos aos amigos, a dúas personas que eran incapaces de xestionar esta empresa e despilfarrar diñeiro público. Vostede tiña que vir aquí e decir que foi o que pasou para que descendese continuamente o investimento en I+D+I. Pero vostede veu aquí a disfrazar unha realidade
a contar unha fábula que, como xa dixen, vale para aquí e para calquera país, e a non asumir as súas responsabilidades. Porque lle repito que vostedes non chegaron onte. Vostedes son un goberno que, para ter credibilidade nas súas propostas, teñen que partir de asumir polo menos os seus fracasos nestes 6 anos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias.